Boas, compañeros e compañeras, vimos de coñecer os resultados do Grupo Stellantis neste ano 2022, que a pesar das paradas produtivas derivadas de falta de semicondutores e inclusive do cuello de botella, de non poder distribuir os nosos produtos, unha vez máis observamos como aumenta o seu marxen de beneficios mentras as nosas condicións económicas e sociales se siguen mermando. Un novo resultado que ven a poñer de manifesto o que nos vemos denunciando sistemáticamente. Empresas que recurren a mecanismos de flexibilidade como ERES de extinción, a ERTES, neste caso concreto descargando todas as prestacións das paradas productivas sobre o noso desemprego e solicitando ao mesmo tempo axudas públicas como o tema do plan PERTE, etc. Sempre lallándose de que necesitan o arroupe da administración para continuar. Mentras, a súa marxen de beneficios aumenta e, por ende, tamén a marxen de beneficios que van a cobrar os seus accionistas. A pesar de todo iso, aínda que os medios de comunicación se afanan en dicir que este ano vamos a ver cal vai ser a nosa paga de beneficios, si tiramos un pouco de historia do pasado, observamos que no 2019, con 3.300 millóns de beneficios, a nosa paga estuvo en torno a 1.500 euros. No ano 2020, con 2.000 millóns de beneficios, a nosa paga estuvo nunha situación moi similar. No ano 2021, cando pegaron ese salto gigantesco hasta os 13.000 millóns de euros, a nosa paga de beneficios se situou nos 2.200 euros. Neste 2022, a paga de beneficios, a pesar de dar un novo salto aos 16.800 millóns de euros de beneficios, si é certo que pasaron de considerar a división a nivel de grupo Stellantis, porque ao final os beneficios parten do grupo, a centralos únicamente en Europa. Por lo tanto, o ano anterior o porcentaxe que se iba a estimar era dun 8,7 e este ano vai ser dun 8%. Por lo tanto, incluso podríamos dicir que a nosa paga de beneficios vai ser menor que o ano anterior. Vamos a ver que mecanismos utilizan para cando menos intentar igualala. En Francia, como observades, vai a ser de 4.000 euros, que foi o ano pasado, e este ano se aproxima ao mínimo de uns 4.300 euros, sin ter en conta un plus de 1.000 euros que lle deron por desviación de IPC e o incremento de salarios do 5,1, que, como sabedes, o IPC en Francia está por debaixo do Estado español. A nos veñen de actualizar o noso salario, un 5,7, pero non o fan de carácter retroactivo, por lo tanto, seguimos perdendo poder adquisitivo e non tuvimos ningún tipo de paga de compensación de desviación ao IPC. Por lo tanto, unha vez máis, o reparto vai ser de maneira desequilibrada e totalmente desproporcionado. De feito, a empresa xa nos anunciaba a principios desta semana que ese 5,7, tranquilos que xa vamos a ter onde invertilos, que vai ser no incremento dos precios do vending, ese vending tan maravilloso que tan servicio está dando a clase traballadora deste centro, donde temos incidencias constantes, donde a mitad dos produtos moitas veces cando queremos retiralos non están a nosa disposición, e tamén vai a conlevarlo tamén no servicio de restauración. Aqueles que acudan ao comedor tamén van a sufrir a consecuencia dese incremento dese 5,7, a pesares de que o IVA en moitos produtos foi reducido. Temos que ter en conta que tanto o vending, sobre todo o vending, que é unha empresa que coloca aquí as súas máquinas, alguén está sacando un rendemento económico. Eles non colocan as súas máquinas aquí e Citroën non lles vai a cobrar un peaxe. Está claro que eles tamén teñen un marxen de beneficios por colocar unha empresa externa privada as súas máquinas para que poidamos facer uso delas. Polo tanto, o incremento de precio podían haberlo asumido por parte deles, sin embargo, unha vez máis, o descargan sobre a clase traballadora deste centro. Nada máis, compañeros, no servizo de restauración, iden de iden, en definitiva, a única solución que nos queda é seguir pelexando, seguir loitando. Sabemos que somos moi redundantes sobre este tema, vimos de sufrir o último incremento salarial e este ano, ao finalizar o mesmo, non hai ningún tipo de regularización establecida. Por lo tanto, vamos a ter que negociar un novo convenio a finalizar este ano a principios ou a finalizar ou a principios do ano que ven para intentar recuperar o terreno perdido, aínda que vai ser moi difícil depois do perdido no 2014. Ánimo e, sobre todo, saúde e moita loita. Ánimo. Un momento, por certo, que me esquecía. É que acabo de mirar unha nota sindical que parece que se botan as mans á cabeza, porque ahora os monitores, porque claro, a empresa ahora non necesita tanta xente unha vez que pasou as eleccións sindicales para que acompañen outros traballadores a votar, van a realizar as súas funcións a partir de agora en posto, un total de 22 persoas. E parece que sindicalmente hai quen se queixa. Precisamente o que falamos sempre, hai que ler os documentos. E no ERE, os que suscribiron ese ERE,
tamén se falaba precisamente de que os monitores tiñan un excedente de personal e que había que empezar a aplicar mobilidades funcionales. Entón, ahora lallarse de algo que tú firmaches, pois, hombre, quizáis hai que explicarlle ao mellor aos traballadores e aos propios monitores que tú tamén eres responsable de que eles agora acaben en puestos.